Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Xunta de Galicia, a través do IGAPE, convoca unha nova edición das axudas destinadas a facilitar o acceso ao financiamento para a adquisición de uva por parte das adegas galegas acollidas a denominacións de orixe e indicacións xeográficas protexidas no marco da campaña vitivinícola 2025. A convocatoria suma un total de 2 millóns de euros. O obxectivo da iniciativa é mitigar o impacto do encarecemento do financiamento bancario no sector vitivinícola galego, subvencionando os xuros e comisións asociados aos préstamos destinados á compra da colleita. Así mesmo, o programa promove a participación das sociedades de garantía recíproca que poderán avalar o 100% das operacións, facilitando o acceso ao crédito das adegas beneficiarias e garantindo unha maior liquidez nun momento clave da campaña. Estas axudas, que se concederán en réxime de concorrencia non competitiva, están dirixidas a adegas con sede en Galicia que elaboren viños acollidos a denominacións de calidade e que precisen financiamento para afrontar o pagamento da uva adquirida a terceiros. A través desta liña subvencionaránse os custos financeiros derivados dos préstamos bancarios formalizados entre o 1 de setembro e o 30 de decembro de 2025, así como as comisións cobradas polas entidades financeiras e as SGR. O prazo para presentar solicitudes abrirase o vindeiro luns 12 de setembro e estenderase ata o 16 de decembro ou ata esgotarse o crédito dispoñible. As solicitudes deberán tramitarse en forma telemática a través da oficina virtual do IGAPE, empregando o formulario normalizado dispoñible na súa sede electrónica. Este programa forma parte da estrategia da Xunta para apoiar o tecido productivo do medio rural, contribuindo á sustentabilidade financeira das explotacións vitivinícolas
e o mantemento do emprego e a actividade nas zonas vinculadas á produción de viño. En edicións anteriores, esta liña permitiu bonificar operacións de financiamento en máis de 40 adegas, mobilizando máis de 13 millóns de euros en créditos. Deste xeito, a Xunta reafirma o seu compromiso co sector vitivinícola galego, estratéxico para a economía e a identidade do país, promovendo a elaboración de viños de calidade con valor engadido e proxección nos mercados nacionais e internacionais. Europa, México e Mercosur, que compoñen a Arxentina, o Brasil, o Paraguai e o Uruguai, xa forman a maior zona de libre comercio do mundo. A Comisión Europea anunciou este acordo que dende o sector do viño se ve con esperanza. Cando se cumpre un mes da entrada en vigor dos aranceis do 15% a Estados Unidos, a Federación Española do Viño recibe esta nova como unha oportunidade para as adegas de diversificar os seus mercados. A denominación de orixe Rías Baixas non é allea a esta situación. Dos 284.700 litros de viño que, segundo o Ministerio de Agricultura, Galicia exportou a México e Brasil na campaña 22-23, 274.000 foron para o país mexicano. E foi precisamente Rías Baixas a denominación máis exportadora. As negociacións entre a Unión Europea e Mercosur para a constitución deste espazo libre de comercio comezaban a finais do ano pasado. Xa entón, o secretario xeral do Consello Regulador da DEO Rías Baixas analizaba o impacto que un posible acordo tería no sector galego. En España hay claroscuros, hay denominaciones de origen que, bueno, pues que no lo están viendo con buenos ojos. A nosotros personalmente, Rías Baixas, hablo si quieres Galicia, pues no nos toca tan de cerca esos episodios, pero y en cambio, pues como contrapartida, ¿qué supone? Pues que las denominaciones de origen tienen protección y eso significa pues que no van a poder hacer lo que quieran en esos países. Vamos a proteger marcas, vamos a proteger tipologías, vamos a proteger menciones como tipo, estilo, etcétera, etcétera, que bueno, pues se podían dar pie a confusión en los consumidores. No podemos olvidar además de que ya los productos argentinos, uruguayos o chilenos, los vinos, están entrando en España, ya llevan años vendiéndose en España, con lo cual pues para nosotros no va a ser un problema en ese sentido. Incluso sinalaba outros beneficios, como a posibilidade de retomar a aposta polo mercado brasileiro, unha posibilidade que para Rías Baixas se viu freada hai varios anos polos aranceis. Nosotros, pues hace años, uno de los mercados objetivos con los que trabajamos era Brasil. Teníamos un potencial en Brasil, estoy hablando pues del año 2010, 2011,
un potencial de crecimiento terrorífico, además, o sea, muy grande, con unas buenas ventas, con un crecimiento en valor y en volumen, que se vio truncado en el año 2013 por los aranceles. ¿Por qué? Porque en aquel momento el gobierno brasileño decidió que estaba entrando mucho vino europeo, eso podía estar perjudicando los intereses de las bodegas brasileñas, y entonces deciden imponer aranceles a los productos que están entrando desde Europa, con lo cual el consumidor se queda sin vinos europeos, deja de consumir vino, las bodegas que se estaban constituyendo, que se estaban empezando a montar en Brasil, se vienen abajo porque el consumidor deja de consumir vino y sigue entrando el vino argentino y el vino uruguayo como estaba entrando, con lo cual no benefició a nadie, no fueron unas medidas que apoyaron el desarrollo de la industria vitivinícola en Brasil, se cargaron una proyección, pues incluso en la restauración y en la hostelería, y a los europeos pues nos hicieron un flaco favor. Nesta liña vai o pronunciamento da Federación Española do Viño e do Comité Europeo de Empresas Vitivinícolas. Sinalan que o sector vitivinícola da Unión é o principal exportador mundial. Na última campaña roldáronse os 16.000 millóns de euros. Un acordo con Mercosur e México facilitará as exportacións con estes países, mercados dinámicos, sobre todo o mexicano e o brasileiro, que ven cun forte potencial de crecemento. Con este escenario, a Comisión Europea lanzou onte o proceso de ratificación destes acordos comerciais, que deberán ser aprobados polos 27 países comunitarios. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Martín Codas pecha outro intenso verán con multitude de propostas que mesturan a cultura co viño. A oferta enoturística da Cooperativa Cambadesa inclui, como sempre, distintos programas que unha vez máis volveron colgar o cartel de completo. Pois de novo un ano cheo de visitantes, donde as nosas propostas especiais, como son as tardes do Atlántico, os xoves de Codas, e logo tamén para a marca Alma Atlántica, os senas de Codas, pois con un cheo absoluto, moitísima demanda, nos queríamos que fora moito máis o foro que temos na terraza, pero é o que é, e sobre todo moi sorprendidos pola acollida do noso programa de visitas e catas, que tamén tivo un cheo absoluto. Os xoves de Codas volveron situarse como un gran referente do verán en Martín Codax. A terraza da adega converteuse de novo en escenario de actuacións musicais únicas nas que artistas do máis variado unen o seu talento en concertos irrepetibles. A proposta celebrou xa a súa 12ª edición, mantendo o seu carácter solidario. Arrancou a mediados de xullo con El Adí los seres queridos xunto con De Pedro. Seguiulle un xoves dedicado ao flamenco, outro con Valeria Castro e Guadi Galego, e o peche a mediados de agosto con La Bien Querida e Anxo Araujo. Tivemos o honor de gozar da presenza de dous artistas tan valorizados hoxe en día como son Valeria Castro e como é tamén Israel Fernández con toda a descarga flamenca. Por suposto, despois a compañía da Ben Querida e de Pedro facendo tamén unhas actuacións moi divertidas e moi valoradas polo público, e sobre todo fixemos pois un pouco ese pasiño hacia unha música un pouco máis intimista con Valeria Castro, onde fixemos todo o auditorio sentado, unha experiencia nova que o público, a verdade, agradeceu moito. Tamén cheo absoluto nas tardes do Atlántico, unha proposta que mestura albariño con gastronomía. Nesta ocasión foron 8 sesións nas que cociñeiros galegos emerxentes ofreceron as súas creacións. Cada ano tentamos de traer pois cociñeiros emerxentes, ese talento que temos, pensamos que a raudales en Galiza e que ao mellor non ten tanta visibilidade como podan tener outros cociñeiros máis coñecidos, pero que estamos seguros de que en 2-3 anos dan ese paso, porque, bueno, o día a palabra, son emerxentes, están a facer unha grande labor no coidado do produto, na posta en valor do territorio, da gastronomía galega. Tentamos facer esa maridaxe cos nosos viños.
A oferta completouse cos seráns de Alma Atlántica, outro ciclo de concertos pros venres cos escumosos da cooperativa como protagonistas. E de novo, pois a demanda supera as nosas previsións. Bueno, pois foron 5 grandes venres de seráns de Alma Atlántica convertidos nunha festa en torno a ese ambiente máis informal, máis, se queres, máis lúdico que ten os espumosos e que ten os espumosos de Alma Atlántica. Dende Martín Codas explican que o público que participa nestas propostas enoturísticas é do máis variado, xuntándose nas actividades un perfil galego xunto con visitantes do resto de España e tamén público internacional. Tivemos un pouco mezcla de todo, sobre todo público galego, pero tamén moitísimo visitante de fora, especialmente de Madrid, cerca dun 20%, e tamén un porcentaxe importante de público estranxeiro, que cada vez achégase máis ás Rías Baixas e a Galicia, e un perfil de público quizáis máis novo este ano que outros anos, polo que vemos que o interés por o turismo está a chegar a públicos máis amplios. Antes quizáis a idade era maior, agora é quizáis algo máis nova, e sobre todo con moito interés por coñecer o que é a cultura do Salnés e a cultura das Rías Baixas e do Albariño. E moitos deles indican que repiten ano tras ano grazas ao atractivo da proposta. Temos algúns clientes que son, digamos, máis regulares e máis fixos, moitas veces porque o que fan é traer outros membros da familia, outros amigos, a amosar un pouco que é a nosa bodega, e, bueno, sobre todo o que nos vemos es que nas valoracións que fan os clientes, tanto nas redes sociais como internet, como aquí mesmo na bodega, son ser altamente satisfactorias. Agora, en canto remate a tempada alta de visitas a finais de setembro, os responsables da adega farán balance do que o desía a proposta deste ano, coa vista aposta xa no deseño da programación do vindeiro verán. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Haga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. A Axencia Galega da Calidade Alimentaria aprobou unha modificación do prego de condicións da Indicación Xeográfica Protexida Ribeiras do Morrazo, coa que se busca adecuar a súa normativa á realidade actual. A modificación introduce cambios en varios aspectos técnicos e produtivos, co fin de axustarse á diversidade das castes cultivadas, ás novas técnicas enolóxicas e ás condicións actuais da viticultura na zona. En primeiro lugar, redúcese medio punto a gradación alcohólica adquirida e total mínima para os viños brancos, que pasa a ser de 11%. Este cambio responde ás características de algunhas castes autorizadas que acadan o seu punto óptimo de madurez cun grau alcohólico inferior ao actual, así como a crecente demanda de viños con gradación moderada. No ámbito da acidez, modifícanse os límites máximos de acidez volátil, que pasan a ser de 18 miliequivalentes para viños brancos e 20 miliequivalentes para os tintos. Esta revisión xustifícase pola tendencia a elaborar viños que permanecen máis tempo en depósito sobre lías finas, o que pode aumentar a acidez volátil sen comprometer a calidade. Tamén se fixeron cambios na descrición organoléptica dos viños para reflectir mellor a variedade de perfís posibles coas castes autorizadas. O obxectivo deste cambio é ofrecer unha definición máis representativa dos viños amparados pola IXP. En canto aos rendementos, na elaboración incrementase o límite máximo ata os 70 litros de viño por cada 100 kilos de uva para variedades brancas e 72 litros para as tintas. Esta modificación responde aos avances tecnolóxicos na extracción de mosto, que permiten unha maior eficiencia sen perder calidade. Revisáronse tamén os rendementos produtivos máximos de uva por hectárea, que se establecen en 12.000 kilos para variedades brancas e 10.000 para as tintas. En consecuencia, os rendementos máximos de viño por hectárea sitúanse en 8.400 litros e 7.200 litros respectivamente.
respectivamente. A modificación ten como finalidade axustarse á realidade produtiva da zona, onde en algunhas campañas se acadan valores superiores aos actuais sen afectar a calidade final do viño. Por último, tamén se fixeron cambios na caracterización dos terreos onde se poden cultivar os viñedos. Suprímese o límite de altitude máxima que estaba en 300 metros que figuraba no prego de condicións. Esta medida recoñece a existencia histórica de viñedos en cotas superiores e o potencial destas zonas para producir viños máis aromáticos e menos sensibles a enfermidades, sendo ademais unha práctica recomendable para adaptarse ao cambio climático. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Zorvec Vinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.